absolutamente legal, porque así exige a la FASBA, de incorporar un informe económico, de impacto económico a esta norma. Eu puxen un exemplo da maternidade e a paternidade. O problema é que non é a modo de exemplo, supoño que vostedes me comprenden perfectamente. E seguro que coincide co informe da asesoría SEDAR que di que esta norma carece dese informe preceptivo. Porque a primeira cuestión, e eu si leí unha norma, citei ademais os 17,5 millóns de euros para este ano, citei de, o fondo de contingencia, pero falei directamente das cantidades que se consignan, non son para a aplicación da norma, son para a aplicación duns dereitos que teñen acadados mediante sentenza os traballadores e traballadoras públicas. Por tanto, temos dereito, e de mesmo unha obriga legal que conste como tal na propia norma. En segundo lugar, o que vostede fixo tamén agora mesmo respecto da banalización dun dereito constitucional dun Estado moderno como é o dereito á folga, tamén é perigoso, señora Prado. Porque unha cuestión está que unha sentenza a posteriori, despois do exercicio da folga, diga o que diga respecto dos servicios mínimos, e outra cousa é que vostede pretenda que a Xunta de Galicia se convirta xa en xuiz e parte. E nos diga xa, porque ademais aparece no nomenclátor da propia norma como algo sustancial, cales son as medidas, e o di literalmente, que deben de adoptarse para estes servicios mínimos. Bueno, isto é incorrectísimo e ademais xenera unha invasión de unha vulneración de dereitos fundamental. Vostedes non poden ser, afortunadamente, xuiz e parte. Por suposto, decimos aos tribunais que digan o que digan sobre os servicios mínimos. Hai elementos máis que preocupantes, señora Prado, e vostede, ademais, o sabe. E queda reflectido nese informe ao que é certo que vostedes contestan de dicindo, a asesoría xurídica, refírome, dicindo de que non comparten as recomendacións que les fai, entón din para falar claramente de quen vai a ser, como vai a ser o mecanismo de avaliación do persoal público, din por escrito, contestan, que vaise arranxar a través dun regulamento. Vostede vai a coincidir conmigo, seguramente, señora Prado, ainda que non coincidamos no modelo político da administración pública e moito menos os dereitos dos traballadores e traballadoras públicas, que esta técnica é aberrante. Por non dicir que é aberrante, é que cuestións concretas, no que atinxe a retribución do persoal por obxectivo, que nos diga alguén do Partido Popular aquí quen vai ser a persoa que mida ese rendimento, porque estamos diante da prestación de servicios públicos, non estamos en Telefónica, xa ten complexidades Telefónica, e por certo, perde casi todas as demandas que ten por estas cuestións de productividade por obxectivos, canto máis para incorporar este elemento disonante na administración pública. Por tanto, dígasenos claro, os traballadores e as traballadoras públicas teñen dereito a saber quen vai a ser quen controle ou fixe os obxectivos para a retribución, porque vostedes saben, e eu non creo que seña unha norma totalitaria, creo que é unha norma, xa o dixen, propia do neoliberalismo radical. Non concordo, fíxese, se miro cara atrás o modelo que definían García de Enterría, que foi citado aquí e outros, non ten nada que ver con isto. Fíxese o que estou dicindo, perigosísimo, isto é a liberalización absoluta da administración pública. É un paso cara adiante. É, xa o dixen, privatizar a administración pública, por tanto, en total disconformidade. Outra cuestión que foi apercibida por parte do informe da asesoría, a provisión de postos na redacción que fan vostedes, non vostede que fai, neste caso, o executivo, o que está sinalando exclusivamente di en que proveerasen, perdón, os postos de maneira obxectiva. Como é de maneira obxectiva, señora Prado? Díganolo, é que como é de maneira obxectiva? Porque vostedes saben que tanto a retribución como a perda de retribucións, como a avaliación, como o ascenso na carreira profesional só para uns poucos, dende logo, queda absolutamente indeterminado.
E por outra parte, finalmente, respecto da, dos datos que vostede dá, me parece moi ben, respecto da parte executiva, pero seguro que me confía, eu teño literal que non minte do Fondo de Impacto de Xénero, cando vi que hai unha asincronía absoluta nas políticas de igualdade da Xunta de Galicia.